Eu? Vale, nada. Moi bo día a todas e a todos. Seguimos ca programación do mes de marzo chea de mulleres, dedicado casi íntegramente a nós, non? Neste caso, hoxe estamos Xocas, o director xerente do Auditorio de Galicia, máis eu para presentar aquí a Women's Arts Net. Grazas por acompañarnos unha vez máis nesta rolda de presentación dunha nova iniciativa que xorde o abeiro do proxecto Womarts. Como sabedes, Womarts é un proxecto europeo liderado polo Auditorio de Galicia, que conta con financiamento de Europa Creativa e que procura unha presencia igualitaria entre as mulleres nas artes. Nesta tarefa, para alén de denunciar a situación de desigualdade e de oportunidades no que se atopan as artistas respecto aos seus colegas, para reivindicar que elas son absolutamente imprescindibles para termos unha contorna cultural europea diversa e forte, pois Womarts procura sentar chanzos e promover accións reais que poñan fin a esa dinámica de desigualdades e muden o estado das cousas. Con este obxectivo co que nace Womarts Net, é unha plataforma en liña que pretende servir de ferramenta, de espazo para a visibilización dos traballos de creadoras europeas e tamén dos seus perfis, aquel de ir poñendo fin a esa invisibilidade das mulleres na contorna artística. Pero, ademais, a segunda razón é unha forma tamén de crear e de tecer redes e crear unha comunidade que permita aos integrantes conectar con outras profesionais, descubrir proxectos afíns e poder atopar e servir de inspiración e estímulo para o xurdimento de novas obras. Esta plataforma iniciou a súa andadura o pasado luns, o 8 de marzo, e xa permite visibilizar e visualizar os perfis de traballos de moitas creadoras que participaron, de moitas creadoras galegas que participaron nas residencias artísticas e nos obradoiros desenvolvidos durante todo este proxecto que xa está chegando o seu fin. Entre elas, topamos a un bo feixe de creadoras do noso redor, como Eva Cantelo, como Aya Blanco, Teresa Búa, Laura Carrillo, Laura Currais, Julia Lago, Charo López, María Meijide, Mónica Mura, Meri Pais, Acacia Ojea, Candela Piñeiro, Iria Ribadomar, Denís Bacarello e Xulia Vicente. Para que chegue a moitas máis e para que esta iniciativa cumpra co fin co que foi creada, pedimos a todos os medios de comunicación a vosa colaboración na súa difusión e tamén a dos colectivos, asociacións e entidades culturais de Compostela. Esta web está aberta a todas as artistas consolidadas, tanto consolidadas como emerxentes, que sexan orixinarias de algún dos países do ámbito europeo ou que se desenvolvan nel. Para enrolarse, para navegar, abonda con cumplimentar un formulario sinxelo que está pensada para que sexan as propias creadoras as que enchan de contido, escollendo a maneira na que queren presentar os seus traballos. Como o éxito desta proposta depende de que chegue a todas as posibles, insistiremos neste chamamento a través de todas as ferramentas que temos, da web e das redes do proxecto e das de Compostela Cultura tamén e das do Concello. Esperamos que a finais deste ano a nómina de artistas enredadas navegando corresponda
coa capacidade de convocatoria de acción as mulleres das que atopamos infindas probas esta semana que xa está chegando o seu fin. Eu pasolle a Xaquín López a palabra. El estivo con Silvia Modia liderou durante todos estes anos este proxecto, eu creo que con un excelentísimo resultado, e que agora con esta ferramenta nova nos vai permitir dar de unha dimensión aínda máis universal, non? Sí, moi boa mañá a todas e a todos. Dúas cuestións, principalmente, dicirvos que, como ben sabedes, o proxecto GUMATS leva xa dende finais do 2017 realizando diferentes actividades de sensibilización, de estudio e de divulgación da situación das mulleres no eido artístico europeo, e que culmina neste ano, a finais de ano, porque a Unión Europea concedeunos unha ampliación do proxecto por mor da pandemia, que debería rematar neste verán, pero concedeunos 6 meses, remata no final de ano, e digamos que a presentación desta web, que pretende ser como unha especie de repositorio e de catálogo para a visibilización das mulleres artistas nos diferentes ámbitos artísticos da Unión Europea, é como, digamos, que o broche de ouro, o punto final do proxecto. Non quere dicir que o ano que ven a plataforma quede en desuso ou abandonada, senón que no proxecto, como mínimo, tense o compromiso de ter que mantela durante 5 anos máis. Pero sí que é verdade que tamén vos anuncio que internamente e o feedback que estamos recibindo sobre o proxecto, bueno, pois este tipo de plataformas e incluso a marca GUMATS pois está tendo bastante boa acollida por parte das institucións europeas, e posiblemente o proxecto poida ter continuidade porque os socios realmente tamén o ven como unha ferramenta bastante útil e transformadora, neste sentido que para o cal lanzamos a web, non? Como, digamos, unha ferramenta de visibilización e mesmo como unha especie de label ou etiqueta asociada a programacións culturais ou institucións culturais que teñan na súa base accións encamiñadas a favorecer a igualdade no ámbito artístico e cultural. Pola miña banda, nada, aberto a que me hagades preguntas máis detalles sobre o proxecto, sobre a web, sobre a plataforma e nada, eso, o que queirades. E o que decías ti, que vai a ser finalmente un repositorio de todo o que se fixo con motivo de todos estes anos de traballo, non? Sí, quero dicir, a parte da plataforma, agora mesmo está segregado en dúas partes, non? A parte que das accións que teñen o proxecto, onde xa vos presentamos tamén, por exemplo, un estudo que se presentou o ano pasado, moi interesante, sobre a situación das mulleres nos diferentes ámbitos artísticos no contexto europeo, que o que viña a facer era a demostrar empíricamente todo aquilo que nós sabemos, que hai unha falta de igualdade nos diferentes sectores e subsectores, cando as mulleres son digamos que un dos piares da creación europea cultural, porque son maiormente as que máis consumen e as que máis apoian o sector en termos de participación, non? Pero sí que é verdade que en termos de creación, salvo en algúns casos puntuais, algúns sectores, pois a diferenza sigue sendo, a brecha sigue sendo moi grande, non? Entón, esa foi unha das accións que se levaron a cabo e que están recollidas, evidentemente, tamén na parte, digamos, de información pública do proxecto
que acompaña a esta plataforma. Non sei se hai algún filtro ou calquera muller artista, digamos, pode enviar as obras ou algún xurado que valore cales se van a publicar, ou como funciona? Non, evidentemente o filtro é o máis aberto posible, quero dicir, si que hai bueno, pois, digamos que hai que aceptar unhas certas normas que, bueno, que son básicas, no sentido de pois non publicar certo tipo de imaxes que poidan atentar contra pois eso, a convivencia, etcétera, etcétera. Cuestións que bueno, que están dentro digamos, do sentido común. E despois, o único requisito é que a persoa traballe no ámbito artístico e que, como dixo Mercedes, que ben sexa de nacionalidade dos países europeos, no ámbito europeo, ou ben estea traballando e desenvolva o seu traballo no ámbito europeo. E si que evidentemente nós temos un equipo de soporte que vai filtrando, non quero dicir, non subes aí e colgas todo, hai un filtro que mira que se cumpran esas condicións e que axuda en certo modo tamén ás artistas a subir os seus perfis. E a web puxo en marcha O día 8. O día 8. E ata este momento como se levaba a cabo o proxecto? Porque entendo que o proxecto naceu antes de que se formase a web, non? Está rematando. A ver, a web, esta plataforma, é unha parte do proxecto. O proxecto Gumarts englobaba, pois, diferentes aspectos, como vos dixen, que podedes velo na propia páxina do proxecto, que é gumarts.eu, non .net. Bueno, pois eran proxectos de difusión e de promoción artística, como por exemplo unha exposición itinerante que se realizou con máis de 60 artistas que fixeron residencias artísticas en diferentes puntos de Europa para conformar a unha exposición que xiraba sobre o aniversario da publicación do Segundo Sexo de Simone de Beauvoir. Esa foi unha das grandes accións. Despois estivemos desenvolvendo accións máis puntuais como os encontros Meet the Masters, que o que se fixo foi realizar encontros con figuras femininas destacadas europeas do ámbito da creación cultural e que facían charlas, obradoiros, encontros. Foi un curso de capacitación, de formación para mulleres artistas que desenvolvemos a finais do ano pasado e onde participaron 40 artistas do ámbito galego nese curso de formación, máis tamén se desenvolveu ese curso pois en Irlanda, en Francia, todo guiado por os contidos 30 artistas. Todo guiado pola Universidade de Limerick, que foi quen desenvolveu os contidos, e entón, de maneira coordinada, bueno, pois intentouse, digamos, que por dende unha perspectiva da que damos nos abarcado, que ao final somos entidades, unha suma de entidades pequeniñas, pero que con grande impacto e con grande difusión por esa unión. Despois, outra parte formativa directamente, intentando pois capacitar ou dar formación de aspectos que moitas veces tanto no ámbito masculino como feminino eso para os artistas pois teñen moitas dificultades a hora de enfrontarse pois a cuestións que teñen que ver pois co laboral, co fiscal, coa historia de crearse unha propia marca, non coa creación artística. E por outra tamén, outra que iba máis para fomentar a outra parte que iba máis tamén para fomentando a creación artística coa difusión e coa creación desta gran exposición que foi itinerante e que aínda remata este ano a súa itinerancia.
Entón, moitísimas gracias e iso, repetimos que necesitamos que chegue esta proposta a todas partes para que pues, toda a xente que queira, todas as mulleres creadoras que queiran, pues, se sumen a este proxecto que permitirá pues, dar moita visibilidade en toda Europa e fora de Europa tamén do traballo visible rotundo das nosas mulleres creadoras. Moitas grazas.